O mar é fonte de vida e de misterios que fascinaron ao home dende os tempos máis remotos, espertando a súa imaxinación. Pero tamén é escenario da loita do home por conquistar o descoñecido. E no seu penetrar no interior dos océanos en busca da vida, do misterioso e do descoñecido, un compañeiro silencioso estivo sempre ao lado do home, para ser guía e protección do navegante, para que sempre puidera regresar a casa, co seu gran ollo observando as augas mariñas e emanando a luz que indica a ruta segura para a navegación máis gozosa. Pola súa propia función, os faros aséntanse en lugares de difícil navegación, no medio dunha xeografía terrestre e marítima que pola súa dureza é tamén fonte de inspiración lendaria pro home. As lendas, incluso as irlandesas, falan da Torre de Hércules, de un faro na cidade de Brigancia, dende o que, nunha noite oscura, It, fillo de Breogán, viu ao lonxe pois unha terra que quixo conquistar. Saiu nas súas barcas de coiro e conquistou aquela terra. El é asesinado polos Tuatha de Danann e seu pai, posteriormente, conquista Irlanda e daralle o nome de Terra de It. Irlanda, ese é o que queda nas crónicas do famoso Leabhar Gabála, que é o libro das invasións, as cales pois se recollen no século VIII e no século XII por monxes irlandeses, pero moitas outras lendas, sobre todo as que Alfonso X o Sabio recolle na crónica da General Historia, di que esta torre foi feita polo propio Hércules para enterrar aquel Atlante que se chamaba Gerión. Ao fin e ao cabo, a torre é un argumento histórico e un argumento literario, pero tamén sempre un argumento de investigación arqueolóxica. Entre todos os faros que alumean a costa galega, teñen unha especial carga de misterio os que vixían as augas da Costa da Morte, e xunto a elas, o faro en activo máis antigo do mundo, a Torre de Hércules da Coruña. A Torre de Hércules ten unha historia que se perde nas raíces mesmo da antigüedade. Vense dicindo, e incluso documenta a arqueoloxía, que é un faro romano, pero pudo haber sido tamén un templo de época romana e ao mesmo tempo para controlar o acceso a unha baía protexida no Portus Artabrum, o Mar Artabrorum, que é esta privilexiada baía no océano tenebroso, no mar tenebroso que era o Atlántico, nos confíns do mundo antigo. Pode que da Torre de Hércules e deste porto partisen pois todas as riquezas de ouro, de minería, que nunha navegación de cabotaxe iban hacia a propia metrópoli que naquela época era Roma. A Torre de Hércules está documentada pois no século IV e no século V da nosa era. Isto é ético, o propio Orosio falan de unha gran alta torre nestes confíns de unha cidadela romana chamada Brigancia. Así é que a torre é o símbolo da romanidade da bella Europa, é o símbolo da romanidade da Galaecia e de Hispania, e é unha das obras importantes de ese mundo antigo nos confís da terra, mirando o mar tenebroso, servindo aínda no presente como serviu na antigüedade de faro, pero xa con tecnoloxía moito máis contemporánea. A Torre de Hércules encerra unha forza creativa entre as súas pedras. Moitos foron os pintores e escultores que teñen atopado nel a fonte de inspiración para a súa obra. E tamén a literatura e a poesía a tivo en moitas ocasións como referencia. A Costa da Morte é un mar aberto no corazón de moitos homes e mulleres. Entramos nesta costa a través da vila de Malpica, que sabe e ule a mar en todos os seus recantos.
E fronte a Malpica, as Illas Sisargas. Unhas illas de reminiscencias máxicas. Hai unha metáfora en Occidente que identifica o camiño como unha iniciación, o camiño de Santiago, e o mar, o océano, como a morte, pero non como a morte física, sino como coñecemento dunha realidade superior. Os antigos achegábanse ata estas pedras, ata estes penedos, buscando unha sabiduría superior. E iso é o que seguimos intuindo, encontrando todos os que nos achegamos a este horizonte e vemos na inmensidade do océano ese petouto de pedra inmenso chamado as Sisargas. A carón de San Adrián, que é unha pedra inmensa, pero que non é nada a carón de toda a inmensidade do océano. Falando da propia illa, a xeografía é especialmente fermosa. É unha terra onde os homes non mandan as gaivotas e os guilléns, as crías das gaivotas. No centro mesmo da illa, dende aquí podes albircar, hai unha especie de pabillón natural e un bosco de piñeiros pequichiño. O vento é tan grande que os piñeiros non poden ir cara arriba, que ten un leito de arume para recibir o visitante que só pode pasar un tempo, porque esa non é terra de homes. Como a lúa ten unha cara descoñecida, as Sisargas, vemos este horizonte fermoso, a grande, a chica e a malante, pero por outro lado están os inmensos cantís, os inmensos acantilados que teñen unha expresión suma nesa pedra do magnánimo que fai referencia a un barco ali afundido e sobre todo fai referencia a vos percebes. En fin, as Sisargas, unha xeografía humilde, piquichiña, unhas illas pequeches que realmente están sendo portas de unhas dimensións imensas no que os homes non somos nada e no que manda, e na que manda realmente é o misterio do océano. Pero as Illas Sisargas cumpren unha función primordial. Na illa principal está emprazado un faro imprescindible para a navegación da zona. Un dos enclaves máis representativos e coñecidos internacionalmente da Costa da Morte é a vila de Camariñas, famosa polos seus encaixes, que representan as formas da escuma mariña que queda sobre as rochas cando o mar se retira. Pero tamén é coñecida polo seu maxestuoso faro. O Vilán foi cantado por poetas. López Avente, o poeta de Musía, fala do Vilán como ollo do cíclope poderoso que nos mira. Uxío Labarta, o poeta de Baio, tamén lle dedica moitos versos. Vitoriano Avente, dos Aventes, emparentado con Pondal, que era Eduardo Pondal Avente, que emigrou a Paraguai e foi un gran poeta, tamén lle dedica versos. O Vilán é moi fotografiado, o Vilán é espectacular. Insisto en que a orografía
E se nos paráramos a entrevistar ou a conversar cos máis vellos do lugar e cos menos vellos do lugar, atoparíamos unha morea de historias que parecen máxicas, que parecen míticas. Algúna vez me ten contado o meu avó que lle contaran historias de jamelas que estaban aquí, botes, e de súpeto moi cerquiña do Vilán aparecer como unha especie de nave do Capitán Nemo xurdida das profundidades un submarino alemán. O susto era de morte, non? Ou historias da Guerra Civil, de cando algún republicano se agochaba nunha illa destas cercanas, comendo ovos de gaivota para sobrevivir. Toda esta costa está chea de lendas e de masa, pero o Vilán, polas súas particularidades, por ser tan poderoso, pola situación na que está, pois, insisto, por a orografía, mantén esas cualidades. Muxía é o punto máis misterioso da Costa da Morte, onde se venera a Virxe que chegou do mar, a Virxe da Barca, a cristianización da lenda do Caronte, o barqueiro que transporta as almas ao reino dos mortos. Na punta da Barca celebrase unha das romarías máis importantes de Galicia, onde os romeiros fan avalar unha enorme laxa de 12 toneladas de peso. Nesta xeografía certamente impresionante, contrasta a humildade do faro emprazado neste lugar, pero como todos os demais, fundamental pro bo transcurso da navegación. O faro da Punta da Barca conta cun compañeiro moi especial. Trátase de Ramón Caamaño. Quedou nos escollos o barco, pero voilà. Traía moitos géneros de seda, todo. Bueno, era un barco que viña cargado de todo. E os do pueblo hasta colleron as latas que había de leite conservadas, colleron as latas e pintaron as casas, encheronse todas de mosquitos. Pioneiro da fotografía en Galicia, durante toda a súa vida tivo como un dos seus lugares de traballo este singular entorno xeográfico. Sen abandonar o concello de Muxía e seguindo a estrada da costa en dirección sur, chegamos ao punto máis occidental de Europa, o Cabo Touriñán. O faro de Touriñán é testemunha silenciosa de moitas lendas sobre naufraxios. A cabalo entre o real e o lendario, fálase da aparición dunha taberna a deriva fronte ao faro, supónse que a principios de século. O faro de Touriñán, o faro que se encontra no cabo, o mesmo nome, o Cabo Touriñán, foi construído en 1898 e xustamente un ano despois da súa construción sucedeu un feito moi curioso que dá orixe, en certa medida, a unha lenda, aínda que hai proba de que eso sucedeu realmente, e o que pasou foi que un grupo de percebeiros que se atopaban traballando ao pé do que é o faro de Touriñán no acantilado, de repente descubriron que o mar viña unha especie de embarcación, e digo unha especie porque a súa forma non era a forma normal e lógica dun barco, porque era unha construción rectangular.
un cubo, certamente. Os mariñeiros percebeiros quedaron moi sorprendidos de ver aquelo polo mar que aparentemente viña a deriva acercándose á costa e quixeron saber de que se trataba realmente, se era un barco ou era outra cousa. Entón, o que fixeron foi deixar o seu traballo e vir camiñando pola costa, a costa que vai de Touriñán á vila de Muxía, para ver se esa embarcación, por chamar de alguma maneira, se acercaba máis á costa e poder comprobar que era realmente. Os percebeiros chegaron á praia de Lourido, que é a praia que temos as miñas costas, e ali estiveron agardando un anaco hasta que viron que esa embarcación, esa especie de embarcación, se acercaba moito á praia e xa viron que non era realmente un barco, porque era, como decíamos, unha construcción cúbica. Esa construcción chegou a encallar na propia praia, na praia de Lourido, e cando encallou comprobaron claramente o que era, e se trataba deso, dunha casa en principio, unha casa de madeira, de planta baixa. Sobre a porta tiña un letreiro que decía Taberna do Mascato Preto, que indicaba que no seu día, se eso estuvera algunha vez en terra, que era de supoñer que sí, pois a utilidade dela era que era unha taberna. Os mariñeiros, os percebeiros, no principio non se atrevían a entrar, pero un deles se atreviu a abrir a porta e comprobar que había dentro, e descubriron que efectivamente era unha taberna típica, con todos os mobiliarios, os utensilios que ten unha taberna, a súa barra, as súas mesas, botellas, vasos, os utensilios normais, e unha decoración moi ao estilo mariñeiro, de motivos mariñeiros. Pero a sorpresa non foi só eso, a sorpresa foi maior porque descubriron, se deron conta, que ao fondo da taberna, a unha mesa sentado nunha cadeira, había un home que non estaba vivo, un morto, porque estaba en esqueleto, o que indicaba que levaba ali pois moito tempo, xa estaba o corpo totalmente descomposto, e o que quedaba era o esqueleto, pero que se mantiña sentado na cadeira. Outra sorpresa máis foi que ao seu lado, sobre a mesa, había un caderno escrito. Os percebeiros pensaron que ese caderno podría indicar a historia desa taberna, porque viña polo mar á deriva, e cando abriron o caderno descubriron que o que había ali eran unha serie de poemas, é dicir, que ese home, ese tripulante da taberna, estuve dedicado a escribir poemas que sí facían referencia á historia da taberna. Como proba deso, que decía eu antes, que queda algo físico, e é que ao mariñeiro, o esqueleto, o recolleron e lle deron sepultura no cemiterio de Muxía, que está a 3 km escasos da praia de Lourido, e ali hoxe hai unha lápida pois que di na súa inscripción: aquí xace o tripulante da taberna Deriva, e pon a data de 1898. A taberna seguiu aí encallada na praia de Lourido ata que o mar a foi destruindo, e din que sobre o ano 30 foi cando desapareceu por completo, cando o mar a devorou. Non queda ningún documento gráfico, nin fotos, nin siquiera dibuxos, o único é esa lápida que xace no cemiterio de Muxía. Antes da era cristián, ao final da Costa da Morte, para gregos e romanos, encontrábase o fin do mundo, por onde as almas dos mortos penetraban no mundo. Estes conceptos son os que con maior probabilidade orixinaron o nome da Costa da Morte. E ao final dela está o que podemos cualificar como o seu faro máis emblemático, o Faro de Fisterra. Fronte ao Faro de Fisterra encóntrase unha das rutas de maior navegación do mundo no que se refire a barcos mercantes, pois recolle todo o tráfico entre o Atlántico Norte e a América. Este faro empezou a funcionar por primeira vez no 1862. Empezou cunha lámpara de aceite de oliva que daba unha luz de aproximadamente 15 millas, cunha óptica moi similar a esta. Logo
pasaron a unha lámpara máis moderna, unha lámpara de vapor que lle chamaban Chance, o sea, era a marca Chance, que xa daba máis intensidade de luz, xa iba aumentando hasta 20 tantas millas o alcance geográfico da luz. A posteriori, a tecnología, montaron unha lámpara eléctrica, pero de arco voltaico. O sea, levaban unha magneto que era movida con un motor ou con unha máquina de vapor e producía corriente para alimentar os carbóns que se acaban o sistema de arco voltaico, o cual en canto apareceu unha nova forma de poder facer luz, o eliminaron porque implicaba de que o torreiro tiña que estar constantemente facendo guardia aquí na cámara, na parte de baixo, porque había que acercar, a medida que se iba gastando os carbóns, tiñamos que ir acercando. Entón, isto implica aquí continuamente dúas personas turnándose, eran 4 ou 5, íbanse turnando, non? Entonces, a partir xa empezaron con nos anos 20 30 empezaron con unha lámpara eléctrica para distancia, unha bombilla normal de 3000 vatios. A óptica era un pouco máis grande que esta, entonces daba un alcance bastante considerable, o sea, se daba unhas 30 millas, 30 e pico millas, casi o que ten agora alcance, non? Foron evolucionando a tecnología, foron as lámparas facéndose máis pequenas, guardando a mesma potencia, hasta que se deron conta que, debido a que os barcos nesta costa recargan moi cerca, veñen moi cerca a coller a recalada, entonces non necesitaban semejante alcance, o cual baixaron a potencia a lámparas de 1500 vatios, que son as que hai agora. Construccións que inspiran lendas. Construccións que salvaron moitas vidas. Construccións cargadas de historia, pero tamén construccións con vocación de futuro. O fin é conseguir que sean puntos de atracción turística, ademais de pola súa situación e polas súas características históricas, pois pola actividade que se poida desenvolver dentro dos mesmos. En extracto, podemos decir que o faro Vilán, o faro de Touriñán, o faro de Cee, o faro de Fisterra, o faro das Illas Obeiras e o faro de Punta Insua son os que entraron dentro do que é o territorio que conforma a propia asociación neria e que eran propiedade da autoridade portuaria. Son dos que están dentro do convenio e neles van a facer distintas actuacións. No faro villano, pois o que se pretende facer fundamentalmente é un museo de naufraxios e exposicións permanentes de sinais marítimas. No faro Touriñán, que é a punta máis occidental
hacia América, preténdese facer un centro de interpretación da fauna e flora do propio cabo, porque ten unha fauna específica, podemos decir que ten especies únicas dentro do que é Galicia, incluso dentro do mundo. Iso sería a actividade principal nese faro. No faro de Cee preténdese facer unha exposición permanente das lendas do pobo e da ría de Corcubión e de Cee, así como da historia dos castelos do Príncipe e do Cardenal. No faro de Fisterra, que eu penso que é o faro máis emblemático, sabemos que Fisterra dá un nome que temos que utilizar no que é en toda a Costa da Morte, que simplemente ese nome é unha marca de gran calidade. En el preténdese facer varias actividades, pero fundamentalmente en unha das salas adicala a exposicións de todo tipo, fundamentalmente de cousas que teñan referencia co mar e ca zona, pero durante todo o ano. É dicir, exposición permanente de distintas exposicións, tanto culturais, fotografía, etc. E noutra, exporase un diaporama sobre a prolongación da ruta Xacobea a Fisterra e Musía. Será tamén outra das partes do faro un centro de promoción turística de todo o territorio, porque temos que ter en conta que ten moitos centos de miles de visitantes ao longo do ano e que temos que aproveitalo para que sea un pouco punto de referencia para que ese turismo sepa a donde dirixirse dentro do que é o territorio que conforma Neria unha vez que xa visitaron o faro de Fisterra. A Marcha dos Faros, ao servicio da realidade do home. A súa luz para abrir rutas. A súa historia para contribuir a un tempo. As súas lendas para inspirar a imaginación humana. A súa presencia para ser testemunha da vida. Na noite máis escura e neboenta, sempre haberá quen te guíe para chegar a casa.